Hoxe imos a preparar un guiso de carne de poldro de pura raza galega. Para iso vamos a precisar carne de poldro, neste caso xa cortada en anacos. Sirve vos unha carne da parte da troca, do lomo, a que máis vos guste, ou mesmo uns filetes gordos que teña oso, como a costela, tamén vos sirve. Vamos a usar tomate, pemento vermello, cebola. Vamos a usar a pasta, neste caso uns de pasta corta, uns trebuzóns. Vamos a usar sal, pementa doce, un pouquiño de aceite e despois auga ou caldo de verduras. Empezamos poñendo unha tarteira ao lume con un pouquiño de aceite e vamos a engadirle a cebola, malo o pemento ben picadiño. Vamos a deixar que se sofrían ben e unha vez que estea ben sofrito vamos a engadir o tomate relado. Temos xa as verduras ben fritas e o que vamos a facer é engadir o tomate relado e vamos a deixar que se sofrita ben para ter a nosa base do noso guiso. Xa temos as nosas verduras ben sofritas e agora o que vamos a engadir é a carne ben picadinha en tacos e o que vamos a facer é refogala. Ben, xa temos a nosa carne xa pasada e agora o que vamos a engadir é a pasta. Remenxemos un pouquiño para que empece a coller sabor. E o que vamos a engadir agora é o pimentón doce, que é o que lle vai a dar un pelín de color. Vamos a engadir agora o sal, xa que temos a nosa carne pasada, e o que vamos a engadir xa é a auga ou o caldo de verduras. Tamén nos vale un caldo de carne. Agora o que vamos a deixar é cocer durante uns 15 minutiños hasta que a carne estea feita e a nosa pasta tamén. Bueno, e aquí temos o noso guiso de carne de poldro de pura raza galega con pasta. O que imos facer agora é emplatar e enseguida vos mostro o resultado final.